Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos, gracias por estar aí. Iniciamos unha nova andaina neste programa de entrevistas, de análisis tanto de política municipal como, en este caso, tamén analizaremos o mundo do viño. E o faremos esta tarde ou esta noite con dúas representantes de dous concellos e un ex campeón do mundo de sumiller, que eso é moito. Analizaremos o Concello de Padrón coa portavoz do BNG con Beatriz Rei. Repasaremos, lóxicamente, estes casi 2 aniños que levamos de legislatura dende o punto de vista do BNG, que é chave neste Concello de Padrón. E estaremos co José Luís Aragunde, organizador, un dos organizadores ou dos principales organizadores do pasado sexto Campeonato de España de Cata a Cegas que se celebrou este sábado en Cambados e, lóxicamente, onde saliron os representantes de España para o Campeonato do Mundo que será lá no mes de outubro deste ano en Francia. E con el analizaremos non só o que é o campeonato, sino que todo o que é o mundo do viño desde o punto de vista da percepción, tanto de nariz como en boca, como na memoria retentiva que hai que ter para adiviñar calquer variedade ou de calquer país ou de calquer viño dos que se comercializan no mundo. E abrimos este turno de análisis no Concello de Muros e o facemos coa portavoz do Partido Popular, con Inés Monteagudo. Moi boa noite, benvida. Como estamos? Boas noites, gracias. Bueno, un placer contar que de novo con vostede, así máis ou menos cada temporadiño ou cada aniño, casi estamos a 2 anos desta legislatura. Que balance faría así, aínda que logo entremos en detalle nos diferentes apartados ou temas? Bueno, o balance é que o que denunciamos desde o primeiro momento, pois que cada día é máis evidente esta unha componenda na que se fixo un acordo para un reparto de dedicacións e de salarios e que agora mesmo, pois ese acordo, pois xa desde o principio, pero agora xa é unha cousa moi evidente, pois vai reventando por todas as costuras porque, bueno, o bloque cada día pois está acaparando máis áreas, está colonizando, digamos, as áreas que no seu día lle asignou o Grupo Socialista, pois agora o que xa non é todo, non hai nada que sea cultura, todo é o lingua ou educación, e están pois vaciando de contido as competencias propias do grupo, hasta o punto de que o propio Grupo Socialista, pois no último pleno, dixo que quería renegociar ese acordo para ampliar as súas competencias e absorber algunhas das que ten o bloque, pois que entendía que non estaban funcionando ben. Entón, o balance, bueno, o balance pois non pode ser peor, digamos, nese sentido, porque o malo parece que, bueno, que nos estamos acostumbrando pois a unha forma de xestión na que se deixan un pouco de lado pois o que son os intereses dos veciños e do propio Concello como entidade e se están primando, digamos, bueno, pois situacións, a máis situacións personais dos distintos membros do Grupo Socialista e do Grupo Nacionalista, máis que calquera outra cousa, é o que está primando en este momento. Recordemos para a audiencia, nas pasadas eleccións municipais do ano 23, o Partido Popular acadou o 40% dos votos, 5 concelleiros, Bloque Nacionalista Galego con 27, 4 concelleiros, Partido Socialista con 25%, 3 concelleiros, e Muros Centrado con 8%, un concelleiro. Como estamos de orzamentos, como está a situación económica do Concello e por onde apunta, lóxicamente, a xestión que ten que ver co día a día e coas principales actividades económicas? Bueno, acabamos de aprobar un plan económico financiero, como tantas entidades, ben é verdad, pois mentras estuveron suspendidas as regras de gasto, bueno, non había que valorar, pois, determinadas cuestións económico-financeiras do Concello, aínda así, no seu momento, pois aínda que non se aplicaban as reglas de gasto, pois cumplimos sobradamente, e en este momento, bueno, o orzamento que se aprobou no seu día, agora estamos con un orzamento prorrogado, xa era un orzamento que non xa axustaba as necesidades do Concello e iso quedou pois máis que acreditado desde o momento en que o resultado do orzamento pois foi negativo e tuvemos que aprobar un plan económico financeiro. Nos ofrecémonos no seu momento para
para ver as medidas ou suxerir posibles medidas que pudesen aplicarse en ese plan económico financeiro, sobre todo no que é relativo á xestión de tesourería, que creo que é moi mellorable, inda que agora hai un tesoureiro, un funcionario que ocupa esa plaza que estuvo moito tempo vacante. Entonces, aproveitar pois, esa situación de que hai un funcionario para poder mellorar cuestións de tesourería, que ademais creo que se podería recaudar máis diñeiro sin incrementar os impostos ou as tasas que se están cobrando. Sí, porque hai que facer unha revisión de padróns, pues de padróns de lixo, de padróns de agua, que en moitos casos pues, están desde hai moitos anos sin revisar. Pero as únicas medidas que se estableceron nese plan pois foron non cubrir as vacantes, cando ademais foi unha promesa que este bipartito, esta componenda fixo no seu día de que iban a cubrir todas as vacantes que estaban, as plazas de funcionarios ou de traballadores municipais que estaban vacantes, pois a única medida que se lles ocorreu para ese plan pois foi non cubrir as vacantes e subir impostos. A salida que hai, eu entendo que co nivel de gasto corrente que levan teñen que recaudar máis, porque si ou si se fixeron aportacións do que era o remanente, se fixeron aportacións por varios, máis de 1 millón de euros do remanente que había, se foi incorporando para gasto corrente, todo o pos deste ano, que son 700 e pico mil euros, vai a gasto corrente. Xa o ano pasado, parte do pos, foi a gasto corrente e evidentemente non hai cartos que chegues e ti tes gabinete de prensa, gabinete de redes, asesoramentos varios, campañas que non teñen moita repercusión, nin siquiera moita acollida, que costan caras, pero non vai haber diñeiro que chegue, van a ter que subir os impostos e si vanse escudar, vanse excusar no tema do lixo, de que hai que subir as tarifas do lixo para adaptalas ao que é o coste real, que hai moito que falar, que ese coste real é o coste que ten a recollida de lixo, é o coste que ten a mala xestión que no seu momento se fixo e hai que incrementar os costes do lixo, aí habería moito que ver. Pero supoño que se van a escudar en eso e van a subir o resto de impostos municipais, porque a única maneira que coñecen eles de recaudar. As facturas os proveedores están pagando en prazo? Sí, o período medio de pago, no seu momento nos instauramos un sistema de pagos dentro do que é o propio funcionamento interno do Concello, que axilizou moitísimo os pagos, e nos, cando marchamos, teníamos un período medio de pagos de 2 días, de 1 día e pico, se sigue mantendo, porque o sistema non o modificaron e sigue funcionando. Eu imagino que sí que se vai a disparar a morosidade, hasta agora estaba controlada, pero supoño que se vai a disparar o que é a morosidade, porque o período medio de pago solo computan os días desde que ti recepcionas a factura hasta que a pagas, pero cando tes a factura aí sin contabilizar, digamos, eso afecta a morosidade, non o período medio. Entonces eu penso que agora eso vai a pasar porque non hai diñeiro que chegue para tanto salario, para máis unha cousa, os salarios xa foron no seu día altos, pero ademais se foron incrementando así de forma un pouco sibilina, digamos, porque se meteu nas bases do orzamento unha modificación para subir os salarios no IPC, que non estaba aprobado no seu momento cando se aprobou, e se están pasando agora mesmo dietas de kilometraxe e de estancias que antes non se pasaban. Entón, ese gasto vai sumando e todo, e ao final todo repercute no que é a xestión municipal, orzamentaria. E como está axudando, como está colaborando campañas, non só campañas, sino tamén, digamos que facilitar e apoiar ao pequeno comercio, ás industrias, o movimento económico que hai no Concello, no municipio?
Pois creo que nada, porque de feito, bueno, non sei, en algún momento, pois algunha das iniciativas que se querían instalar no polígono, que se iban a instalar no polígono, bueno, pois levámolas ao pleno para declarar as iniciativas de interés, para poder bonificarlle, bueno, pois as tasas de ICIO, poder, pois se creaban emprego, pois se invertían, pero deso agora non se está facendo nada e é unha pena, porque realmente ahora mismo, pois, sí que hai un certo, bueno, un certo movimento, sobre todo no que é o parque empresarial, porque se fixou desde por parte de SEA, bueno, se facilitou a adquisición de suelo con unha especie de leasing, que antes había que comprar e pagar o contado e agora, bueno, están facilitando con un arrendamento, con unha especie de renting ou leasing, pois sí que hai xente que está máis animada, bueno, se está movendo, ali están facendo cousas, pero non se detecta ningún interés en eso. As campañas que se fixeron para o comercio, que en teoría eran para o comercio, pois era unha campaña a que se fixo no Nadal, o ano pasado e este ano, que o ano pasado... Sí, pero non solo, eu me refiero a todo o comercio, non solo que está, digamos que no casco antiguo. Sí, non, é para todo o comercio, claro, é unha campaña que se fixo que se chama Muros Consume Consciente, que como campaña cara a sensibilización dos veciños para que sean conscientes de que compran está ben, pero non é unha campaña de movilización comercial. Entonces, non é unha campaña, pois de feito ano pasado participaron moitos establecementos, pero este ano prácticamente esa campaña se dirixiu aos institutos e a xente que che vai a estas cousas, pero que non repercute máis. Por que? Bueno, pues, non o sei, pero eu recordo unha anécdota que me fixo, bueno, non sei se gracia ou desgracia, non sei como calificala, pois que eu entrei nun comercio e estaba, pois tiña un cartel, Muros Consume Consciente, e entón entraba o matrimonio diante de min e dixolle a señora, quería coller unha cousa, e ele dixolle, pénsao ben, porque aquí tes un letreiro que di que non compres o que non debes, e claro, a da tenda arrancar o cartel de aí, porque isto que me está facendo é que a xente, bueno, pois se vai a vir a comprar, pois que non compre. Entonces, bueno, non sei se esa campaña é a caída para outras cousas, pero non como campaña de movilización ou de favorecer o comercio local. O cual é bastante curioso, porque cando a alcaldesa estaba na oposición, bueno, pois salía moitas defendendo o comercio local e que había que favorecer o comercio local, criticando a contratación de asesores, que é exactamente o que está facendo agora. De feito, criticaba aquel momento, a que agora é a súa socia, que en aquel momento era alcaldesa, pois por todas estas cousas. Digo, bueno, pois hai males que se pegan, é unha cousa evidente porque bueno, está ben unha cousa como predicar e outra dar trigo, non sei. Pero bueno. Estamos xa no verán, aínda que parece que vai chegar a hora, cando está acabando a primavera, pero, bueno, dende o punto de vista de campaña turística, que non é só que as playas estén limpias, sino que a xente compre, merque, vaya a comer e vaya a pasar. Na política turística, na preparación, na infraestructura, nos servicios de limpieza, de bonitismo de un municipio, fágame un balance de todo isto. Pois mira, conseguiron unha bandeira azul para a Praia de San Francisco e con eso entendo que queren ocultar pois que o Pozo do Cachón está pechado porque non se pode abrir polas condicións nas que está, pois que as festas parroquiais bueno, van desaparecendo, a que é a propia do Concello, que é a de San Pedro, polo menos, pois que non hai Festival das Carrilanas, ni baixada de Carrilanas. Sí, bueno, logo lle dedicamos un apartadiño sobre bueno, pero quero decir, sí, son eventos importantes. Son eventos, hombre, as Carrilanas é, bueno, pois a única festa de interés turístico nacional que tenemos na comarca e non hai moitas en Galicia. Claro. Pero quero decir que son os eventos que marcaban o verán en Muros sempre, bueno, pois Muros Miromar, pois o Castelo Roca, as Carrilanas, a Virxen do Carmen, a festa de San Pedro, que era un pouco a que marcaba o inicio do verán, bueno, se están transformando no caso da festa de San Pedro, ano pasado, pois se transformou en outra cousa, e
E o resto, bueno, ante as dificultades, que é verdad que cada día máis dificultoso organizar un evento e todo eso, porque hai moitísimas máis, cada día son máis ríxidas todas as normativas que hai que cumplir e máis complicadas, pero é verdad que non se lle está facilitando nada a xente, e entonces, en ese sentido, se ti ves que eso, pues que o Festival das Carrilanas desaparece, que o recinto do Pozo do Cachón, que é un recinto, bueno, único prácticamente casi en España, e que ademais atraía moito público, de feito a xente chega ali, porque ademais, bueno, chega ali todo e ten que dar a volta, porque está cerrado e vallado, non é que xa non é que non se poda entrar no edificio, é que non se pode ni siquiera acceder ás pasarelas. A única pasarela que está operativa é a que nos deixamos preparada para sustituir, pero non se fixo nada máis, parece, ahora andan anunciando que se a Diputación vai a dar diñeiro para eso, pero, bueno, de momento... Pero esa falta de mantemento, porque a que se debeu? Bueno, un edificio que requiere moito mantemento, se nos fixéramos no seu momento pois unha reparación de toda a carpintería, das ventanas, pero, bueno, está exposto ao mar, requiere case un mantemento anual que non se volveu a facer, e ademais pois está exposto, bueno, en este caso os temporais que meteron agua dentro, volou un trozo da cuberta, pois se deixou voar, caeu a barandilla que da ponte que dá acceso, estuvo no mar pois 2 ou 3 meses ou 4, hasta que, bueno, a base de preguntar nos plenos, pois a retiraron, pero a barandilla non a volveron a colocar. E como eso, pois é prácticamente todo. Nos ano pasado, pois poñoche un exemplo que é unha pena, que isto ven a punto de primeira foto e ao final non o fixen porque non quería tampouco tal, pero o ano pasado había unha pasarela na praia de Lariño, no Ancoradoiro, totalmente destrozada, e ademais con peligro, porque estaba chea de astillas. E, bueno, nos reiteradamente pedimos que a amañaran ou que a retiraran, porque tal e como estaba, pois era máis peligro que outra cousa. Bueno, a miña sorpresa foi outro día que fun ali a vela e me encontro con que o que fixeron foi pois cortar o cacho, deixalo tirado na praia, ademais, e eso foi a reparación que se fixo da pasarela. Nos sacáramos a luz, ademais, cando a alcaldesa anunciou que estaba estudando a posibilidade de implantar unha tasa turística. E eu dixen, bueno, a tasa está ben, pero, bueno, pode estar ben se é necesaria, pero non podes poñer unha tasa turística se ti non tes os teus recursos. Bueno, xa non digo en modo excelencia, pero en modo pasable, polo menos, ou aceptable. E, bueno, pois como eso, pois casi todo, pois a playa de Esteiro, bueno, está chea de area, o paseo, o acceso, estaba abandonado, todo o recinto, todo o que é o Artón, que é a zona, bueno, o parque que está pegado á playa de Prameán, levan os veciños xa moito tempo queixándose do estado. Claro, pero isto afecta, lóxicamente, a toda a industria de turismo, toda a hostelería. Afecta a todo e, ademais, afecta a imaxe do noso concello. Date conta que hai máis de 2 anos que está unha das rúas principais que sube ao casco de Muros cortado polo derrume da capilla. Sabes que hai unha noite boa de hai 3 anos, vai a facer 3 anos, se derrumbou unha capilla en Muros por unha avalancha de, bueno, por un tema de agua. Ninguén se lle tocou, esa rúa está cortada desde aquela. É unha das rúas, é a Rúa Hospital, que é unha das rúas que comunica... E o Concello non xestiona con patrimonio? Bueno, pois mándalle escritos á Iglesia, que é a propietaria dese establecimento, pero, bueno, dese recinto, pero non hai nada máis, aquilo sigue como estaba. Entonces, bueno, ela así, eu creo que nunca se reuniu con eles, bueno, non sei se falaría con alguén, pero desde logo, nós xa no seu momento fixéramos varias reunións no Arzobispado, en Santiago, para meterlle premura por isto, porque é un tema moi relevante, e ademais é unha rúa, bueno, pues, do propio casco, a que vai desde o Chalón hasta a Casa da Cultura, un sitio moi frecuentado, e está, bueno, pois ali vallado, cheo de maleza, que as pedras cada vez pois caen máis, bueno, é un pouco a imaxe de desapego que hai, e todo o Muros, se por algo se caracteriza, é polos seus espacios naturais e polo seu casco histórico,
Maravilloso, además. E, bueno, ter unha bandeira azul en San Francisco, pois non sei se vai a ser capaz de ocultar todo o demais. E aposta o Concello, ven apostando esta legislatura pola, digamos que polo turismo, por Fitur, pola campaña, pola Ría da Estrela, bueno, a Fitur foron... Sí, pero acábase aí, digamos que a aposta na foto. Eu entendo que entendo que sí, de feito no seu día se aprobara un plan de desenvolvemento turístico sostible para todo o que é a ría de Muros Noia a través da Ría da Estrela. Se fixo unha intervención no Ancoradoiro con a costa dese plan, que tuvo que xestionar outro dos concellos da ría, por un tema de xestión, pero a intervención, pois ali ninguén foi do concello, de feito, non se nos queixaron os veciños, se nos queixou o propio contratista de que chamaba reiteradamente o concello e de que ali non aparecía ninguén, e de feito a actuación desde o noso punto de vista quedou sin rematar. En menos de un minuto, a ver se pode resumir o conflito entre os organizadores da Festa das Carrilanas e o Concello, que porque xa ven desde o ano pasado, non? Xa empezou a haber conflitos aí ou, bueno, digamos que diferencias, non? Bueno, eu creo que isto é unha guerra que se fixo con toda a intención contra a actual directiva das Carrilanas. A resposta deles pode ser que tampouco fora todo o correcta que debía de ser, ou na línea que debería de ser, desde o noso punto de vista, pero organizar un evento como as Carrilanas non é nada fácil, e a verdade é que a organización sempre foi de 10, nunca houve nada que dicir, polo menos durante o noso tempo, aínda que é certo que o Concello colaboraba de forma máis estreita que agora. A impresión que dá, visto desde afora e sen meterse en moitas profundidades, porque nós non sabemos os entresijos que tuveron entre eles, que, bueno, foron salindo algunhas cousas, pero, bueno, visto desde fora, a impresión que dá é que isto é un acoso de derribo da directiva actual das Carrilanas, sin máis. E quedamos en Carrilanas e punto. Sí, porque, claro, non é unha cuestión fácil de organizar e necesitas moitos permisos e facelo con todas as garantías, porque non é un evento, digamos, inocuo no sentido de que non, bueno, de que se poden pasar cousas, e de feito teñen pasado, entonces ti tes que facelo con todas as garantías, se non tes apoios, se che están dicindo que che tramitaron uns permisos e non che os tramitaron, quer dizer, a desconfianza, bueno, está xustificada, se iso é así. O resto de eventos de festas ou de eventos gastronómicos, saneamento e parroquias, metemos todo nun paquete que se nos vai o tempo, señora Monteagudo. Bueno, sabes que falo moito. Ven para falar. Os eventos, bueno, se recuperou, por exemplo, a festa de San Xoán, que había dificultades para facela, porque era un entorno de costas e, bueno, os veciños parece que se animaron a recuperala, e hai un moi puxante sector deportivo que fai moitos eventos, ben é verdad que se esforzan moitísimo e que traballan duro, e en ese sentido sí que hai, bueno, sí que hai actividade e hai dinamismo e se ve, aínda que sei que hai moito tempo que reclaman pois a construción dunha pista de entrenamento que non era moi difícil de facer, nos teñamos un proxecto para facela, pero aí quedou, pero no resto, no que son eventos, bueno, culturales de certo relieve, pois sabes, o Castelo Rock vai a ser un sucedáneo do que foi, non vai a ser un evento como foi outros anos de varios días, con concertos e iso, pois creo que non vai a funcionar así, vai a ser unha cousa máis pequena. En saneamento denunciamos numerosos vertidos, agora sei que estes días anunciaron que colocaran unhas clapetas nun procedemento que nos xa iniciáramos no seu momento para evitar a entrada de auga salada no que o mar. Fan grandes proxectos, se fixe un proxecto para a zona de Laxeiras que pois 1 millón de euros, pero nada máis, se fai o proxecto e aí queda. Nos deixamos varios proxectos feitos, algúns incluso con moitos con financiamento para facelos, que son os que se fixeron, porque non se fixeron nada máis,
tiñamos moito interés en outros que quedaron aí no armario e que en que se executaran, porque son proxectos que afectan a puntos fundamentales, como pois, zonas de marisqueo, ou playas, ou zonas bueno, con interés natural e que necesitan máis tal, e para zonas, tamén deixamos proxectos feitos para zonas, digamos, máis afastadas, pois Stavós ou zonas máis arriba, na zona máis alta de Muros, donde traer o saneamento era moi complicado. Entón, bueno, fixemos proxectos máis pequenos para esas localidades que aí quedaron. Agora, non sei o que queren facer, porque están moi preocupados polo saneamento, eso din, pero se todos os cartos os destinan a gasto corrente, pois vai ser difícil que se financie algunha obra de... Nós sempre dedicamos as obras de saneamento, porque é un tema, bueno, que no noso concello en particular, pois ten moita relevancia, pero agora mesmo, unha vez que acaben as obras que nos deixamos con financiamento, pois... Xestións cas administracións superiores, Diputación, o Plan POS, que antes comentaba algo, e a Xunta de Galicia. Que está facendo, que está tramitando? Bueno, pois mira, por exemplo, pois en servicios sociales, que é un tema que ten moita relevancia agora máis, pois, con envellecemento da población e con bueno, pois, inmigrantes e todo este tema, non hai unha situación peculiar, que o concelleiro non vai por departamento, solamente se comunica cos traballadores por correo electrónico, iso nos informou a señora alcaldesa por conflicto, aparentemente que tiveron, conflicto que parece ser que está en inspección de traballo, pero tampouco nos dá unha información moi concreta sobre eso. Non se fixo nada, non se, pois, nin xantar na casa, nin na Galiña, nin no centro de día, bueno, non se fixo ningunha medida nova, ni se, aparte de crear un conflito entre o personal do departamento, non se fixo nada máis, nin hai nada máis, non se ve nada máis. O Servicio de Atención ao Fogar está coberto? Bueno, o SAF é un servicio municipal, no noso concello hai unha parte que se presta a través de unha empresa externa que tampouco, bueno, se regularizou esa situación, nós tampouco fixemos, é verdad, pero que digo moitas veces, e me bueno, botas a culpa COVID de todo, bueno, no botolle do que a ten, nós estuvemos prácticamente 2 anos, a mitad da legislatura, condicionados pola situación na que estábamos, pero aquí agora non se ve nada, non se fixo nada, o SAF sigue funcionando máis ou menos como estaba, sempre escaso, sempre se fai falta máis, pero bueno, eso é unha desas cousas de que as necesidades son infinitas e os recursos son escasos, entón, bueno, tens que axustalo na medida do posible. A nosa percepción é que en esa área pois non se fixo nada, de feito nos duplicamos o de xantar na casa e eu creo que ni siquiera se molestaron en cubrir esas plazas que estaban aí. Bueno, pois, señora Monteagudo, Inés Monteagudo, portavoz do Partido Popular no Concello de Muros, chegamos ao final deste camiño e agradecemos moito que haya habido hasta aquí, hasta arriba do Mía, pero ten un último minuto para decir o que vostede queira sobre o Concello ou sobre mandarlle un mensaxe aos seus veciños. Bueno, nós creemos que o que pasou en Muros pois foi un fraude electoral, o número 2 do Bloque dimitiu no primeiro pleno ordinario que tuvemos. Realmente os concelleiros que teñen agora, bueno, pois non foron exactamente os que se elexiron nas eleccións e en ese sentido creo que os veciños teñen que recordalo e estar dolidos. Pero sempre tratamos de traballar en positivo, tratamos de aportar. Nos ofrecemos en numerosas ocasións para axudar ao goberno nas cuestións que eran de interese xeral. Nunca aceptaron a nosa mantendida, pero eso non importa, nos vamos a seguir traballando polos veciños e tratando de conseguir cousas para o noso concello. Agradecer a Canal Rías Baixas a oportunidade de estar convosco e de participar e de tamén transmitirlle o traballo que estamos facendo a todos os veciños de Muros. Moitas gracias. Un placer, hasta unha vindeira ocasión. Moitísimas gracias. Moi boa noite. Moi boa noite. Nos vamos a publicidade do Man. 2 patrocinadores, volvemos en un instante e recibiremos a José Luis Aragunde, campeón mundial de sumillería, de nariz de ouro, xerente, lóxicamente, de Ribeira de Fefiñas en Cambados e organizador, ou un dos principales organizadores xunto co seu irmán e, lóxicamente, as institucións tanto locales como comarcales do 6º Campeonato de España de Cata a Cegas. Falaremos moito de viño hasta ahora mismo.